Miguel Fernández, alcalde de Lugo, bos días. Hola, bo día. E grazas por recibirnos neste Encantado. edificio Impulso Verde, primeiro edificio público construído en madeira. Agardo que os seguidores de La Voz de Galicia, das redes sociais da canle de La Voz de Galicia, aprecien de alguma maneira o lugar onde nos atopamos, máis de 600 metros cadrados de superficie. Contelles que hai detrás deste proxecto e tamén que actividade lle están dando a este Impulso Verde. Bueno, pois hai moita ilusión, moitas ganas, moito sentido de anticipación. É un edificio pois, que ten unha parte da superficie ao rededor que se dan diferentes usos. Eu creo que o propio edificio é un símbolo en sí mismo, non? Un edificio sostenible, é un edificio autosuficiente, energéticamente neutro, que se construiu pois, con novas formas de construción máis rápidas, máis eficientes. Un edificio que, entre outras cousas, utilizou dunha forma pedagóxica a madeira certificada en Galicia como elemento estrutural, non? Que era novedoso no seu momento, detrás viñaron outros edificios, pero bueno, fomos punteros nese ámbito e se demostrou que, efectivamente, con un material noble, abundante na nosa comunidade, no noso territorio, se poderían pois, facer edificios cómodos, eficientes, como este que estamos seguindo, non? E, bueno, as actividades é moi variado, cada día máis, primeiro, máis premiado por organismos internacionales, por sociedades, universidades e demais, é visitado, e logo as actividades, pois, tamén moi solicitadas polo tecido social da cidade para organizar cursos, reunións, etc. Moitas das actividades van vinculadas pois, ca economía verde. Aquí hai sede, por exemplo, pois, da empresa municipal de vivenda e solo, de Bisluso, tamén dun acelerador de empresas de turismo, que é unha das, creo, das poucas que hai en Galicia, e utilízanse todo tipo de cursos de formación, pois recientemente se fixo un, quero recordar, fai escasos días, pois de compostaxe, non? E de economía verde, e de reciclado de residuos e tal, pero como lle digo, cada día está sendo máis demandado polos propios asociacións, clubs, veciños e demais, para facer aquí actividades formativas de todo tipo. Bueno, a verdade é que é un gusto, non? Poder conversar sobre Lugo, a evolución de Lugo nun espazo como este e ver, ademais, que se lle dota de vida, non? E de actividade. Impulso Verde, este edificio que hoxe nos acolle aquí, por falar tamén desas cuestións e seguir con ese concepto, esa idea verde, o proxecto de completar ese cinturón verde, como vai? Pois moi ben, onte precisamente facíamos unha visita á evolución das obras, van a moi bo ritmo, van a acabar en plazo, e é moi importante para o Lugo, non? Porque primeiro atendemos unha bella demanda dos veciños e veciños que levaban moitos anos utilizando esa zona, non nas mellores condicións de seguridade e demais, e vais a completar por ese anel verde perimetral da cidade que é, desde logo, desde o punto de vista medioambiental, espectacular, non? E logo, pois, é unha aposta tamén por poñer a disposición dos veciños un novo espacio onde poden achegar a facer deporte, a andar, actividades lúdicas, de achegarse á naturaleza, e vai un pouco na liña nese traballo que estamos facendo vai tempo de abrirnos a cidade ao río, non? Temos un entorno fluvial maravilloso que a veces, por diversas circunstancias, non había esa comunicación suficiente ca cidade, non? Esa conectividade, esa conexión, e isto tamén vai nese sentido, non? Como apostar por esa cidade verde, ecolóxica, sostenible. En fin, estamos moi contentos porque é en colaboración, neste caso, coa Conferencia Geográfica, pero nos permite, como digo, dar resposta a unha bella demanda dos veciños. Vais a hacer, ademais, unha actuación moi respetuosa co entorno, co medio ambiente, un roteiro por onde a xente pode ir a facer footing, a correr, a andar, e con todos os servicios de bancos, de iluminación, de papeleras, e se vai actuar, ou xa actuou xa, no propio entorno, con sembrado de césped e co rareo de algún árbol que por edad ou por estar en malas condicións había que facelo. Se visualiza moito mellor o entorno do río, por tanto, estamos moi satisfeitos. Tamén se resolvía hai pouco tempo, creo que pouco máis dun mes, esa convocatoria de axudas dos fondos FEDER,
8,7 millóns de euros para Lugo, para ese proxecto importante, Novo Norte. Que intervencións hai detrás dese proxecto? Primeiro, son efectivamente 8,7 millóns, pero se a xestión é correcta, e estamos seguros de que sí, porque Lugo, gracias ao traballo dos técnicos, pois xa temos demostrado que somos capaces de gestionar de forma óptima os fondos europeos, aspiramos a que sexan 15 ou tope que sen 20 millóns de euros, que eu creo que vamos a ser capaces de conseguirlos, non? Bueno, nos vémolo como unha gran oportunidade. Para Lugo é unha gran oportunidade de transformar e modernizar pois unha das zonas máis populosas da cidade, a Avenida Coruña, que, por certo, a avenida comercial máis larga de toda Galicia, máis, pois, bueno, pois os barrios do entorno, como pode ser a Milagrosa, o barrio Feixó, que necesitan, pois, melloras, e tamén nos vai permitir, por unha parte, pois, conectar a intermodal que se está construindo co centro da cidade e unha serie de barrios que estaban aislados polas vías do tren e, históricamente, pois, tamén conectaros ca centro da cidade. Bueno, actuacións moitas, se vais a convertir esta avenida nun gran bulevar, en donde pois, habrá zonas verdes, todas argeninadas, todo mobiliario urbano, espacios seguros para os veciños, para o seu uso e disfrute, cambios na mobilidade. Bueno, nos aspiramos a que sea unha zona moito máis acolledora, moito máis humanizada, moito máis utilizada polos veciños, onde pois, a prioridade sea o peonil, ainda que se teña que facer unha serie de cambios, e, por tanto, bueno, é un gran reto, é unha gran oportunidade na que xa empezamos a traballar desde o primeiro momento. En que punto está? Dentro de todas estas actuacións, además, contarlles tamén aos que nos siguen que é moi ambicioso este proxecto, non? E pensa moito nese futuro ou nese presente no que debemos estar todos, porque contempla mobiliario inteligente, zonas de confort climático, canto falamos, non? Desa necesidade de atender os cambios que se están a dar no noso clima, puntos de recarga eléctrica para bicicletas, para que a mobilidade sexa sostible. En que punto está ese proceso? Xa houve reunións? Como vai evolucionar? Como eu dicía, desde o minuto 1 que fomos conocedores de que éramos merecedores desta axuda, desta subvención, nos puxemos a traballar, e programamos xuntanzas con a maioría dos departamentos, dos servicios dos concellos que teñen que partillar moito que dicir, Bueno, e a día de hoxe, aínda pendientes de que nos ultimen efectivamente certos detalles en canto á gestión dos fondos, estamos xa traballando primeiro en bueno, non diría identificar, pero sí dimensionar as actividades que vamos a facer, tamén priorizar aquelas que son máis necesarias ou pola súa execución máis sinxelas de abordar, E, bueno, neste momento estamos xa empezando coa redacción dos proxectos, dos diferentes proxectos, para a continuación ir ao proceso de licitación, etc., para canto antes empezar a funcionar, pero xa digo, neste caso necesitamos e dispoñemos da implicación de moitos dos servicios dos departamentos municipales que están traballando arreo, están ilustrados con ganas, teño que agradecer, e estou seguro, igual que fixemos con os anteriores programas de fondos europeos que vamos a sacar adiante e que é unha oportunidade de transformar profundamente, de modernizar esta cidade. Mencionaba agora a Avenida Coruña, non esa arteria, unha das arterias principais comerciais e demais, pero hai outra fundamental nesta cidade, a Avenida de Madrid, outro acceso tamén importante. Aí tamén teñen prevista intervención, non? Sí, estamos actuando neste momento, non? Aí estamos facendo unha plantación de máis de 100 árboles de diferentes especies, a parte de arbustos, zona verde, etc. Trátase de humanizala, de, bueno, mellorar, facer unha entrada digna dos moitos visitantes que se chegan a Lugo procedentes desa zona e, sobre todo, tamén completar ese anillo verde que lle decía, que comunica o entorno do río, esa zona que antes falábamos que estamos intervenindo, co centro da cidade, non? E de cara sempre, a plantar máis árboles, máis zonas verdes, a esa cidade acolledora, bonita, amable, integrada. Ese é un pouco o noso planteamiento, o noso proxecto de cidade, e todas as medidas forman un conxunto encaminado a iso, non? En definitiva, mellorar a calidade de vida dos veciños e das veciñas e vivir nunha cidade máis cómoda, máis acolledora, con máis oportunidades tamén, e que, bueno, por unha parte, que
que os que residimos que o fagamos cómodamente e moitos retener talento, e moitos xóvenes que ao mellor pensan en buscar outras perspectivas ou que poidan retornar á cidade, que se sintan cómodos, apoiados, nunha cidade segura, nunha cidade de oportunidades, e nese sentido, o tema de medioambiental e de conservación é un dos nosos santos e señas, a sostenibilidade, igual coa inclusión, a accesibilidade, etc. Medio ambiente, cultura, falaremos tamén deste ámbito, mobilidade máis sostible, a estrategia tal e como conta, non? Agarrar eses fondos, por exemplo, europeos que chegan, pero tamén teñen incorporado recentemente fondos propios, non? Máis de 1,5 millón de euros, precisamente para este tipo de intervencións, non? Con esa mirada clara, como di, do Lugo que quere ir transformando, non? Sí, nós temos un modelo de cidade claro, basado na sostenibilidade, en recuperar espacios para a cidadanía, en que o peonil sea prioritario ante outros medios de transporte que convivan, e unha cidade, agradable para vivir, estéticamente bonita, donde un pouco as plazas da cidade ou as rúas sexan, por dicilo, simbólicamente, un pouco a continuación dos nosos salóns de estar das nosas vivendas, onde estamos cómodos, pero fora tamén das cómodas, e nos permite relacionarnos, interactuar, disfrutar do entorno, deste entorno absolutamente maravilloso que temos na cidade. É un pouco nesa línea van os nosos proxectos e a nosa modalidade, e moitas das intervencións que se fixeron, como esas que eu dicía antes, de tratar de achegarnos ao río, a través de mellorar a conectividade, e este propio edificio, unha serie de actuacións que estamos levando a cabo. Diceu ao inicio que Lugo foi pioneiro a hora de apostar por edificios como este que hoxe nos acolle, este edificio Impulso Verde. Tamén vai ser pioneiro nun tema especialmente sensible ao alcalde, o tema da vivenda. Estamos cansados de escoitar demandas, de recibir algúns anuncios, parece que non se acaba de atallar, non? A que é unha das grandes problemáticas para toda a sociedade, sobre todo para os máis mozos. Quere ser tamén Lugo pioneiro nun plan de vivenda propio? Que hai detrás? Como se vai vertebrar? Sin dúda. Xa demos os primeiros pasos presentando un plan municipal de vivenda, non? A ver, nós somos conscientes de que isto ocorre no resto de España e de Europa, que en Lugo temos un difícil acceso á vivenda, tanto de compra como de aluguer, e que afecta sobre todo a xóvenes e a colectivos máis vulnerables con menos poder adquisitivo. Aí están os datos de lucenses que están escritos no rexistro de demanda de vivenda da Xunta de Galicia, que cada día se incrementa máis. E como ademais a Xunta de Galicia, nunha competencia que é propia, non construiu vivenda pública desde hai moitos anos en Lugo e temos esa necesidade, o Concello, aínda que non sea competencia directa, preocúpanos, e por iso lanzamos ese plan municipal de vivenda que, en definitiva, trata de ampliar a oferta de vivenda e controlar os precios de lugares na nosa cidade. Para iso, propoñemos unha serie de medidas importantes, eu creo, que van desde axilizar a rehabilitación de vivendas hasta mobilizar máis vivenda pública, hasta control dos pisos turísticos, bonificacións, poñer a disposición máis solo dotacional, e tamén unha medida que creemos que foi moi acollida, que é novedosa e que interesa a moitos veciños e veciñas, que é un banco municipal de lugar. Non somos conscientes de que hai vivendas baleiras, porque os propietarios a veces non teñen as garantías á hora de poder alquilalas, e tienen dudas en canto a que vayan a cobrar o alugueiro, en canto a que lles vayan a devolver, unha vez que remate o contrato, o piso nas condicións en que entregaron. Entón, aí estará o Concello facendo unha xestión de intermediación, basicamente, no sentido de que lle vamos a dar aos propietarios as garantías de que van a cobrar rigurosamente, de que se lle vai conservar o piso nas condicións que entregaron, incluso unha bonificación do IBI importante. Por outra parte, aos demandantes, a eses xóvenes, a esas persoas con poucos recursos, etc.,
vai a ser alquilado por baixo do precio de mercado, non? Por tanto, estamos mobilizando vivenda baleira, estamos ampliando o mercado e estamos actuando sobre os precios, porque nós témolo claro, é dicir, non podemos, non é permisible, non é de recibo ter pisos baleiros na cidade e que haxa moitas familias que por falta de poder adquisitivo non teñan unha vivenda digna, non? É un dereito e en ese sentido pues, nós queremos seguir traballando e xa lanzamos pues, este plan de vivenda que eu creo que é novedoso e, ademais, de entrada foi moi ben aceptado por parte da ambicioso, non? A ver se dá eses froitos que agardan. Acaba de ser reelexido alcalde, elixido novo presidente do Eixo Atlántico. Como asume esta responsabilidade, con que obxectivos, como afronta tamén pois esta etapa? Pois a parte de que supón, non vou negar, cierta honra a nivel personal, que iso é o de menos, o importante que vexo é que é un reto, é unha oportunidade moi importante para Lugo. É unha oportunidade moi importante para visualizar a ciudad, para estar nos lugares de tomas de decisións, non? Os obxectivos, pois, a nivel global, pois, tratar de participar ou liderar en todos esos proxectos comunes a todas as cidades de Galicia e do norte de Portugal que o necesitan, que están no eixo, pois falamos de infraestructuras, de mobilidade, de turismo, de cultura, de transición ecolóxica, etc. E Lugo, a parte de beneficiarse das melloras que se consigan, pois, en relación ás infraestructuras, por exemplo, que é un dos temas candentes, pois eu creo que tamén vamos a ganar esa visibilidade e vamos a pasar de ser unha cidade, digámoslo así, periférica, a estar no centro das tomas de decisións do noroeste peninsular. E iso, pois, é un aliciante, é un reto, e estamos dispostos a traballar nese sentido como non podía ser de outra maneira. E dicía que vamos rematar falando de cultura e cun convite, non sei se lle parece, alcalde, seguro que sí, porque nuns días, o próximo día 30, conmemórase xa 25 anos da declaración da muralla como ben de patrimonio da humanidade. Aquí van a festexar en Lugo, así que sirva isto tamén, non, para os que nos vean de fora de Lugo, para que pois, tamén digan vou pasar por ali ou vou gozar de algún das moitas actividades, non, que teñen previsto. Sí, pero antes de referir as actividades, para que non se me esquenza, quedan todos e todas convidados a chegarse a Lugo as moitas actividades que se organizan, que rematará o día 30 pois, unha gran gala que se celebrará no auditorio de Foixón os Ventos, non? A ver, para Lugo, a declaración fai 25 anos da muralla como patrimonio da humanidade, pois supuxo un antes e un despois, sin ninguna duda, en moitos aspectos, desde o punto de vista urbanístico, desde o punto de vista de darnos a coñecer e visibilizarnos, incluso, lle diría, desde o punto de vista de orgullo de cidade, dicir, esta cidade é importante, esta cidade merece a pena, esta cidade ten cousas que tal. E, claro, tiñamos que celebralo como se merece, a altura que se merece, e por iso quixemos, primeiro, pois contar con todo o tecido da cidade, non asociacións, clubs, equipos deportivos, cultura, etc. Fixamos un programa moi amplio, moi variado, en onde hai un pouco de todo, cultura, teatro, danza, tapas conmemorativas, deporte, etc. E onde xa lle digo, desfile dos nosos romanos, etc. E, temos que agradecer a todos que participaron con moita ilusión, moitas ganas. Hai actos, creo que, destacados, por exemplo, no eido musical actuaron ou van a actuar aínda pois, figuras de renombre internacional, aquí estuvo Chucho Valdés, aquí estuvo Max Melou no Festival de Jazz, unha serie de artistas de renombre de talla internacional. Vaise facer un espectáculo, creo que vai a ser moi de agrado da veciñanza, que é drones nocturnos, 150 drones nocturnos iluminados no Parque Rosía de Castro, que están evolucionando polo ceo da ciudad, que vai dar un espectáculo de visibilidade pois, moi importante, e encima amenizado con música creada ex profeso polo gran Abraham Cupeiro, e despois, ao final, pois, esa gala que lle dicía, onde habrá moitas sorpresas, moita música, e participación tamén pois, de todos os ámbitos cultural, político, incluso dos medios de comunicación que participaron ou tuveron algo que ver ou moito que ver con ese logro colectivo tan importante no seu día que foi
a muralla de Lugo con 25 como Patrimonio da Humanidade por parte da UNESCO. Algúnas cousas desa gala vanme permitir que non as desvelemos, non? Desvelemos, pero, bueno, quedan todos e todas convidados, que os recibiremos, como sempre fai esta cidade, con os brazos abertos e con moita ilusión de compartir o moito que temos. Bueno, pois os nosos parabéns á cidade por esa conmemoración, que sexan moitos anos máis, 25 xa desa conmemoración, declaración da muralla como ben de Patrimonio da Humanidade. E, alcalde, grazas por recibirnos hoxe neste edificio Impulso Verde e por resumir, por contarnos toda esta evolución, o avance, os proxectos que hai detrás desta cidade que non para de moverse como é a de Lugo. Grazas por recibir este equipo de La Voz de Galicia. Gracias a vostedes, é un placer.